Vou ver se están todos, que non quero que pase como a última vez. Non miro pa ninguén. 1, 2, 3, 4. Sí, estamos todos. Non, en realidade non, falta Matías. Pero se Matías non está. En realidade sí que está. Falou comigo o mes pasado. Veña, Matías. Hola. Preparado? Sí. Hoxe, para os experimentos, temos a Rubén e Alex de sexto de educación primaria. Pero Brais hoxe non está. Iso é, e sen máis dilación, Alex co seu experimento! Eu son Alejandro de sexto de primaria e hoxe vou vos contar unha curiosidade sobre os polvos. Sabíades que os polvos teñen 3 pulmóns? 2 pulmóns encárganse de bombear a sangue ás branquias, mentres que o terceiro bombea a sangue ao resto do corpo. Adeus! Como molou? Sí, estivo moi ben! Que che pareceu, Matías? Moi ben. A mí tamén me gustou. Agora, Rubén co seu experimento! Ola, son Rubén e vou vos presentar o experimento da convección. Ao principio de todo, vou vos explicar que é a convección. A convección é o proceso de transferencia de calor que ocorre exclusivamente en fluidos, líquidos e gases, a través do movimento real das súas partículas. Exemplos cotiáns son o movimento da auga ao ferver, o movimento de subida e baixada dos globos aerostáticos, o vento na meteoroloxía e o movimento do magma no interior da Terra. Para facer este experimento, imos precisar unha xarra con auga fría e un bote pequeno de cristal con murato na tapa, con auga quente e cunhas pingas de colorante alimentario de calquer cor. Neste caso, imos utilizar o azul. Para facer este experimento, primeiro, colocamos o bote pequeno dentro da xarra. E vemos como sae a auga con colorante alimentario para arriba da auga fría. Ao ser menos densa, a auga quente sube á superficie e colócase enriba da auga fría, que é máis densa. Adeus! Sí, super ben! Moi ben. Non sei se recordades, pero o anterior profesor Protón prometiches que ibas facer algo con nós. Sí. Pablo, ven un momento. Olvidámoslo por completo. Improvisamos algo. Vale, teño unha idea, sígueme a corrente. Vale. Sí, xa sabemos que temos que facer algo con vos, pero precisamos que Matías vai a buscar a Mar para un experimento e nós, Paula e eu, imos buscar as cousas. Veña, Matías. Estás listo, Mar? Xa sabedes o plan, verdade? Sí, pero estou un pouco preocupado. Va! Ti fai que eres parte do experimento, punto. Entendido? ¡Ya estamos! ¿Estáis listos? ¡Sí, super listos! Pero, onde está Brais? Pero que non ven. É verdade. Bueno, empezamos que senón non dá tempo. Bueno, para este experimento precisamos un lápiz,
É unha persoa. Correcto. Agora, vimos por aquí, Mar, ven. Imos coller o lápiz e imos facer que a órbita onde está Mar teña un 10% máis de gravidade. Estás listo? Sí. Maxia Bodaxia! E agora que fago eu? Pois vai fora, que agora imos a ir con... O experimento chámase o pan impermeable. Para este experimento precisamos un vaso con auga e un pano. Primeiro, cubrimos con un pano húmido o vaso por enriba. Segundo, o suxetámolo con forza. Terceiro, damoslle a volta e... Vale, Pablo, ya. Ola, eu sou Martina de sexto de primaria. Vou hoxe... Ai, miércoles. ¡Que no! ¡Que fue culpa túa! ¡Que no! ¡Pero si me puedes fallar hecho esto! ¿De qué estamos grabando? ¡Hola, querido público! Que vos pareceu o experimento de Rubén? A min pareceme moi interesante. E a mí tamén! ¡Que no! ¡Que fue culpa túa! ¡Que no! ¡Que fue culpa túa! ¡Haber avisado! ¡Que sí! ¡Que no! ¡No! Que estamos grabando? ¡Hola, querido público! Que vos pareceu o experimento de Rubén? A min pareceme moi interesante. E a mí tamén! Bueno, e con isto rematamos ese profesor Protón. Moitas grazas por vernos. Adeus! Hola a todos e todas. No, era outra parte. Paula, corre, ven. Despidámonos antes de que chegue. Xa vou. Bueno, aquí remata este. Así que vos iba de despedirse en nós, non? Oh, perdónenos, só que cantades fatal. Pero fatal, fatal. Bueno, pode que sexamos un pouco pesados. Un pouco. A ver, pode que Marta teña razón, pero que estabades tan apagados que queríamos despertar un pouco isto. Bueno, non pasa nada. Fagamos as paces e punto. Bueno, ata aquí o noso programa. Vémonos despois das vacacións. Adeus. E onde vou acabar? Xa estamos de novo. Perdónenos por todos esos imprevistos. Ai, Dios mío. Pero, Paula, non chores. Esperamos que vos gustasen estos profesores protóns. E recordad... Pero, Paula, non chores. Veña, Paula. Bueno, non vos preocupedes por nós. Seguro que os de quinto os van facer moito mellor que nós. E se ides á praia e nos vedes, Saudádenos. E por última vez, aquí remata este... ¡Profesor Protón! ¡Volvemos!